Partido Popular e Partido Socialista sacaron adiante esta mañá unha moción reclamando a modificación urxente do Plan Especial do Casco Histórico de Pontevedra, máis coñecido como Peprica. A fecha de hoy está total y absolutamente obsoleto. En el casco histórico nos encontramos no solo con multitud de locales cerrados, sino también con edificios total y absolutamente abandonados. Edificios de gran abolengo que no han sido rehabilitados precisamente por la gran aplicación restrictiva. Aquí traigo diferentes imágenes por la aplicación restrictiva del Peprica. Foi o PP quen levou a cuestión ao pleno. O Partido Socialista plantexou dúas emendas que foron aceptadas polos populares. O que buscan, aseguran, é conseguir un equilibrio entre a actividade hostaleira e o dereito dos veciños da zona a descansar. Protexer o centro histórico como zona residencial, como zona de vivenda na que desexamos que siga sendo habitable, evidentemente, ao mesmo tempo que se pode desenvolver unha actividade hosteleira e comercial controlada que tamén son desexables para o centro histórico na medida na que aportan seguridade e na que aportan futuro económico a esta cidade. Pero os argumentos de populares e socialistas non convenceron o BNG. O Goberno defende a utilidade do Peprica que permitiu din rescatar a zona bella da situación de degradación na que se atopaba hai 25 anos. O concelleiro César Mosquera asegurou ademais que modificar a norma non solucionaría os problemas que afrontan algúns locais de ocio nocturno do casco histórico, derivados de normativas alleas ao plan municipal. Este é un problema da hostelería, non da hostelería en xeral ni na nocturna, senón da hostelería que se desmandou. Exactamente, vamos a contalo aí. A única decisión que se tomaron dentro do Peprica de iniciativa municipal foi declarar zona saturada de locales de hostelería nocturna, porque se interpretou daquela que había máis que suficientes, e seguimos entendendo que máis que suficientes. Un grupo de representantes veciñais seguiu o debate dende o patio de butacas do teatro. Antes de que o Partido Popular presentara a súa moción, puxéronse en pé para reclamar que non se toque o Peprica.